abrimos xa o espazo de tertulia que, bueno, como cada semana reunimos aquí para comentar, para opinar, para todo o que faga falta relacionado coa actualidade dos nosos concellos. E, bueno, así rapidamente saudamos os nosos contertulios habituais. Manuel Peña, bo día. Hola, bo día. Por ti. Chema Ferreiro, moi bo día. Bo día. Víctor Tato, que tal? Bo día. Que Te tal? deixo po final. Que tal? Que tal? Moi bo día. Bueno, máis final. Ana Domínguez, bo día. Bos días de novo. Bueno, pois que estábamos aquí que casi nin falamos. Oye, que raro que sempre facemos unha micro tertulia antes da tertulia, pero que estaba eu o teléfono porque estaba falando deste tema que me acaba de chegar aquí un comunicado do Partido Socialista de Punxín que di que hai carrachas no colexio de Punxín, que é un colexio moi pequeniño que debe ter 15 nenos ou 16. Din que claro que o mantemento do colexio no exterior, que non está a maleza limpa, que os nenos salen ao exterior, un cole rural, bueno, está pegado a zonas que ao non estar limpas teñen as ervas altas, e que os nenos apareceron dentro do cole con varias carrachas na roupa. Bueno, na piel non. Garrapatas son, as garrapatas, non? Sí, carrachas en galego. Sí, claro, a nota está en galego. Infestación de carrachas no CEI de Punxín, di Lorena Peleteiro, a voceira do Partido Socialista en Punxín. Normalmente as carrachas son producense tamén porque tamén suele haber cando hai animais, sobre todo cans, son moi propensos os cans a ter carrachas. Lembrome, pero entre as ervas hai un montón, un montón. Cando éramos máis cativos, lembrome de incluso quitalas, sabes, arrancalas. A pelo, sí. E hoxe en día que, bueno, aquí temos o sanitario, podenos explicar que non é unha broma, que esta enfermidade de Leime, chámese, non? Sí. Que por certo, eu non sei se antes había, pero ahora se detectan moitos casos, igual é que se fan públicos, igual antes había. Pero lembras tanto, botábamos de aceite de oliva, bueno, e arrancábamos. Ou sin aceite, arrancábamos, pero quedaba chalía. Sí. Eu podo che contar, moi breve, podes contar que me pasou a mí. Resulta que vou ao fisio, a fisia de cabeceira que teño, xa fai, desta fai mal. A fisia, non se pode dicir fisio, bueno, a fisioterapeuta que suele ir. Empezamos a dar máis e de pronto, que tienes aquí? Que tienes aquí? Señor, que pasa? Que me biches aquí? Aquí, claro, era por de esto de ir correr ao monte. Pois unha carachía minúscula, No, vete automáticamente, vete mal centro de saúde. Chego ao centro de saúde e digo yo, mira que a fisio pues me descubriu, sei con a carracha aquí detrás no muslo e tal, a ver se me pode desquitala e tal. E dixen yo, aparte quitade máis, sin máis, non me fagades, ten que levar un protocolo e tal. Dixen yo, no, mira, igual, fálame con médico que te dixen por aí que me quitei nada, quitaronme, punto, sin máis. Pero bueno, hai que ter cuidado, dicen, non é unha broma, dicen, ahora estamos un pouco en plan, esta anécdota que acabo de contar eu, que foi verídica, tal, dicen, quitou máis simplemente, punto. Pero hai que ter cuidado, porque sei que pode, pode transmitir esa enfermidade que non é ninguna broma. Porque o mundo está cheo de carrachos. Pero, pero eso... Como se quita, Chema? A ver, hai que quitala con pinzas, con aceite... Mellor teñen que quer por si solas. Bueno, claro, xa, pero se a tes clavada, como lle pasou aquí a Víctor, como cae? Eso crece, Popularmente, como di Tato, nos daquela botabas un aceite e tal e salía. Normalmente a xente, en vez de ir a un centro sanitario, o que fai é tirar dela e tal, e moitas veces quedan aí e quedan che a cabecilla que che metida na piel e pode reproducir uno e facer unha enfermedade, claro. Sí, pero eu acórdome que os meus pais tiñan ganado nas casas e eso, sempre tiñan esas carrachas, bueno, esas que eran asquerosas, que son así como se foran boliñas pequeniñas. Ti ainda teres algunhas que aparte. Yo que me dicía meu pai padre, dicime, con pouco de aceite, botabas de aceite e ao cabo de 2 ou 3 días hormichábanse, vamos a decir así, e caían solas. Porque arrancalas non, porque arrancalas quedanche a cabecilla ali dentro e pode ter unha infección moi complicada. De todos modos, hoxe, dicir, gustaríame ver os actuales actualmente, dicir, retrotraerse estes actuales rapaces que están agora estudando, retrotraerse a nosa época. Xa non digo a dos nosos pais e tal, que sería entende, porque mira que non pasamos circunstancias destas e tal, e ao final sobrevivimos. Claro que sí. Bueno, pero eso, como dices, o que ten que facer o Concello de Punxín, pois é limpar eso todo que teña, eso é evidente, teñen que limpar por ali e deixar facer unha desinfección ou algo, o que se ten que encargar o Concello, digo eu, eso non se encargan os concellos de limpar cando son así os
os colegios, O mantemento, e eso teñen, ten que ser municipal, digo eu, sí, que terán que pasar por ali e darlle unha volta, eso, porque iso eso... a Consellería de Educación, e si, efectivamente. Porque iso é unha cousa que, digo eu, non ten moita explicación, xa o Concello xa tiña que tomar no asunto neso. Cando apareceron as primeiras cousas desas, pois, é o que tiñan que haber feito. Nada máis. Non che parece así, Chema? Pois sí, así. Como dis tú, hai moitos carrancas, como é? Como dis? Hai moitos carrachos polo mundo. Son chupósteros. Son chupósteros, non deixan de ser unhos vampiros, estante vampirizando. E Chema que non dá puntada sin fío, non sei por onde iba con isto de que hai moito carracho, moita carracha. No, vou quitar aquí un tema a Chema, porque como il é sanitario, vou a explicar. Eu quería saber que Chema, como é a baixa dun político, así unha baixa, porque... Ui, vai de salto, No, é que... Os carrachos políticos. Ou non. No, porque é un así, hoxe... Espera, é unha similitud, carrachos políticos. No, carracho político non, é unha cousa que me dixeron hoxe. Quería preguntarlle aquí a Chema, que ele é sanitario, as baixas así dos políticos e tal e cual, se estás de baixa, non terás por que ir ao teu posto de traballo, estarás, non? Hombre, en un principio, se tú estás de baixa, evidentemente non tes que ir ao teu posto de traballo. Non deberías, non deberías. Non debes, porque automáticamente queda desvirtuado esa cuestión. É dicir, se tú estás de baixa é porque supostamente non podes asistir. Bueno, sí, pero podes ir de visita. No, porque eu como aquí, estando de baixa, que nos explicaría, porque claro, Paco Fumega non sempre está no Concello, anda revisando as obras, estando de baixa. Digo eu. Que bicho Luti. Home, claro que vin, teño testigos como comunican bicho Luti revisando as obras. No, sí, pero a mí dimo, por eso estou explicando ahora, estou non dicindo aquí, porque o vin e dixeron que... Estás dicindo en tono jocoso. Claro, é boa nova, que vaya ao Concello, é boa nova, porque de saúde van der ben. Non vai así que teña o síndrome da abstinencia e de non ir ao Concello. Quero decir, sí, que efectivamente é un pouco... Curioso, non? Comento a xente, pero insisto, é boa nova de que aparentemente pues, a súa situación clínica está mellorando. Outra cousa é que por que vai ali, non? É dicir, por ese tono de coña, pois digo eso de abstinencia, pero bueno, as malas lenguas dicen que tamén anda supervisando obras. Sí, eso é o que me dixeron a mí, porque eu estou non quitando xa aquí, dando llevo a pública, o que mo dixo é que o viron. Que obras? Pois era do parque. As do parque anduvo por ali, entendes? Cales son as obras do parque? Aqueles que se fixeron ali na zona das Barcias. Que queres que che diga todo o rato, este por ti tintato. Por certo, que vin o letrero, foron 57.000 euros aquelas obras, sabes? Xa. No, eu o letrero non vi, fixo. No, vin o letrero, si, estou ido por ali varias veces. Bueno, a ver... Eso que con fondos propios ou fondos da Xunta? Non teño nin idea. Se viches o letreiro? Non me fixei nese aspecto. Só te fixaste na cantidad? Sí, casi 57.000 euros. No, porque precisamente estuve falando antes cun arquitecto que foi tamén por ali, correr por ali, para mirar o tema. E claro, a ver, o que é... Os gustos, xa sabes, para gustos, colores. Cada un terá os seus gustos. A min particularmente, aqueles perpiaños que hai, a máis son de Rosa Porriño. Imagino, claro, se foron de Pedra do País, imagínate o coste que sería. A ver, algunha actuación había que facer, tampouco é que dara mal. Fixeron unha limpieza xeral todo, fixeron ali un auditorio vegetal. Dicían o arquitecto que igual botaba en falta de menos que limparan a fonte Caeli, sabes, a fonte que nutre a lagoa. O manantial, dis. Hai unha fonte ali que nutre a lagoa. Bueno, fixeron unha... O que pasa é que eu conto que son 57 un lado, 20 do outro, 30 do lado, 40 do outro, 10 do outro. É dicir, moitas veces sempre falábamos aquí de que houbera que ter un proxecto integral para o parque, verán, e non así andar a salto de mata. Unha cousa aquí e outra cousa ali. Non? Sí, tamén me comentaba, pero como digo, son todos gustos. Hai unha pista de Zahorra, sabes, entre os puxeron ali unhas cascotes de perpiaño bastante voluminosos, digamos. E é unha pista de 2 e pico metros. Dicía Mil que estéticamente igual quedaba ben con unha Zahorra de color rojizo. Dixen, bueno, imagino que o coste tamén dixo que era similar un coste dunha Zahorra a outra. Sí, pois se está de Rosa Porriño, pois sería máis razonable, non? Que isto era rosa tamén. No, rojiza. Pero tú falas dos 57.000 euros daquelo do... Bueno, eso que vin non cartón, eu estou trabucado. A min di unha sensación que poñía 57. Vexo mal, tamén. Vexo mal, pero cando así presto chego as gafas, home. Se non levas gafas, pides máis a min levas para que vexas ben as cantidades, home. Estuve ali, non supervisando como a Paco as obras, pero bueno, vas por ali de paso. No, pero que chama atención, des que se está de baixa, como dicía el, que non podía... Se está de baixa, pero cal é o problema? A ver, Manuel, que tamén colledelo todo con papel de fumar. Non é con papel de fumar. Si estás de baixa, porque el dixo que estando de baixa que non podía dimitir.
anda polo Concello, pois... Cal é o problema de que vai a ir, non digo Pero supervisar. temos un Dixo, alcalde en función, non? Bueno, pero o alcalde de funcións creo que está en... Matizo unha vez máis, non dixo que non pudera dimitir, dixo que non ia dimitir, Bueno, decisión, non está en non imposibilidade. Está en Bruxelas o alcalde en funcións, non? Ai, pois non sei. Sí. Ai, non sei, sabe que máis chama dice Creo que tema. non está en Bruxelas. Ostras, Sí, pois, están en Bruxelas. claro que foi por tema Pero este que do- había. Pois foron a sabes ti, bueno, foi a asociación de pulpeiros, Ajá. foron facer ali unha degustación aos O tema Sí, ben porque- porque foron alá a Seica, chema... remóntase a que aos parlamentarios europeos, por aquela cuestión do pulpo á feira que era na carta Feira. da cafetería do Parlamento Europeo pois poñía o pulpo e non tiña nada que ver co que se fai aquí. foi onte ademais a É degustación. dicir, entonces xa non se pode falar de polvo, non? Porque polvo con perdón, ¿me entende? Pero quero vos decir que si foron ali. Entonces eso non hai que saber quen Non vos pasaron a vos información aos Pois medios non. de comunicación. Non. Sí, foron. Pois eu creo que foron, creo que estaba Sí, ali sí, o sí, alcalde. Sí, sí, en sí, funcións. sí, sí. Sí, estaba o Que alcalde vistes función. algunha foto en redes sociais? Sí, e ou está- así? Non vi nin o Home, foto. está vi- nas redes sociales, Sí, que sí. sí, Tamén estuvo para Rueda. pasar as fotos todas se queres, Sí, sí. Carmen. No, estuvo Rueda tamén, Sí, ali. Comunicado oficial desta visita non hai a día de hoxe. Eu non Vale, teño, vale. vamos. No, foron a... No, pero vamos a ver, a mí parece ben todo o que sexa Promoción, promocionar, claro. pero Dai hai que publicidade ao pero pulpo. hai que promocionar a todos os sectores, ollo. Xa. Sí, sí. Non exclusivamente o polvo, que me parece moi ben, que é un atractivo todo o que tú queiras. A min de todo isto o único que me preocupa É o distintivo. O que primeiro, que non se dé información. Segundo, supoño que igual foi a Xunta de Galicia quen Sufragou os sufragou, costes. non, a mí non me preocupa eso. Ahora ben, Terán que explicar. hai unha cuestión que é unha cuestión de cortesía. E a cortesía na política é fundamental. Eu pregunto, foron avisados o resto dos grupos políticos sobre a posibilidade de achegarse ali con eles? Por unha razón fundamental. Porque ninguén se confunda de que os que están gobernando non representan a totalidade da veciñanza de Carballiño. Eu, cando tuve un responsable de goberno, sempre que había unha cuestión protocolaria, avisaba a oposición. Outra cosa era que quixeran ir, pero estaban avisadas. Inclusive, cando había que facer algunha viaxe, que non foron moitos daquela, pois se facía así. Agora non se fai. Agora non se fai porque se entende que non, é dicir, nos gobernamos e a partir de aquí, pois isto son... No, pero eso tamén pasou coa bandeira azul que viñeron colocar aquí tamén en Balneario e non avisaron aos grupos da oposición. Viñeron a colocar pero, unha... decir, pero eso é unha grosería democrática, é dicir, non saben nada. É dicir, política non teñen ni idea, é dicir, protocolariamente non saben nada. Que puñetas ten que ver? Esta Unha cuestión sempre fai, sabes quen fai estas críticas ao respecto? O Partido Socialista de Leiro. Verdad, sempre di o mesmo, que nunca están invitados cando hai así algún acto protocolario a nivel oficial. Pero eu non sei, normal- imagino que, a ver, aforras tamén un pouco o coste do viaxe. Pero igual, pero se non sabemos, en este momento nin Neste caso, tan digo, sequera sabemos polas noticias- se está sufragado pola Xunta. No, Igual non o está sei. A sufragado mellor pola tamén foron a asociación de pulpeiros que sufragaron o coste, non o sei. Bueno, Claro, non que sabemos, tamén- non sei. Iban 9 pulpeiros ou 9 pulpeiros. Igual é cousa da Asociación de Claro, Pulpeiros claro, e non ao sei. revés, A se ver, foron pero- eles e invitaron. Pero entonces, si vas, non o si sei. vas, que teñen que informar o Sí, no por medio de decoro. comunicación, de decir Hai algo, hai pero unha cuestión que é a seguinte: todo o que afecte a un acto institucional do Concello teñen todos os grupos representados na corporación ter esa información e ter a delicadeza de quen está gobernando invitarlos a que participen. Outra cosa que queran ir. Sí, pero ves que este equipo de goberno a información non é o mellor diles. Bueno, pero alá eles. Que tú que ves nos plenos cando dicen a información e ves que bueno, a información a que lle dan. Sabe como a mí y hay chama. que fuxir de la ruta del canapé, la ruta del rebujito, la ruta do polvo, ahora non sei que, é dicir, está moi ben, todo eso está moi ben, pero hai que complementalo con aspectos que teñen que ver co día a día da veciñanza do Carballiño. No, é o que está dicindo Chema ten razón. Non só é o pulpo, que eu estou de acordo, co pulpo hai que darlle toda a divulgación, temos unha gran festa do pulpo aquí, pero tamén hai máis sectores, o do comercio, o sector de todo, teñen que axudar tamén. Non é só basarse só tamén no pulpo, entendes? Mira, hai unha cuestión de tanta, é dicir, digamos, neglixencia por parte deste grupo. Eu non sei se vos lembrades, xa fai varios anos que eu plantexei unha cousa que xa hai precedentes de telo feito aquí no Carballiño. Cando Arenteiro, cose desafortunadamente non está no mellor dos momentos, pois estaba, digamos, con un certo auxe e sigue estando, eu dixe, oye, hai que facer un convenio que o Concello participe co Arenteiro, co patrocinio
do Concello, que resulta que estén el empresariado de hostelería. É dicir, que tú, por exemplo, mañán ou veñen os de Tenerife a xogar aquí a Che, veñeron. Bueno, pero que diste? Pois facerlle unha oferta. Mira, por tanto diñeiro podes ir ao Hotel X e comer en este lado, ir a visitar o Xeira, ir a darte un baño. Bueno, pois non se fai. Eu xa vos contara que unha vez unha amiga que teño que foi a ver a nena competir a unha competición de gimnasia rítmica, que, por certo, hai unha boa canteira de gimnasia rítmica no Carballiño e sempre compiten fora, non é algo que tampouco entendo que se faga aquí, non sei cal é o motivo, pero bueno, que non se faga aquí unha competición, unha final destas. E foron, non me acordo que concello, era un concello da costa, e en cada asiento tiñan un folletiño, en cada asiento do pabillón, donde comer, donde que sitios para visitar. Pero se temos aquí a oficina aí de turismo bota cerrada e despois xa te preguntaría algún hostelero ou dirlle se tes follas, se teñen folletos, que ellos teñen e di que non teñen, que teñen que ser os mesmos hosteleros os que teñen que informarlle aos visitantes que veñen aquí. Sí, parece que hai moita confianza con que a festa do pulpo se vende soa, que a xente xa ven e que xa está suficientemente promocionada e de feito xa temos falado tamén, non? Que, por exemplo, un evento que prácticamente é o mismo todos os anos, é dicir, pouca innovación ten, é como que se dá por sentado que vai a ter éxito xa de por sí. E agora estamos no mes de maio. Estamos no mes de maio, que falta para agosto, junio, julio, non? Sí. Faltan 3 meses, máis ou menos, para a festa do pulpo. Creo que se habría que ir preparando a ver o que se podía ir facendo. Tamén estarían esperando a ver que acontecía. Digo eu, habría que ir xa dándolle... No, bueno, pero en todo caso... O tema do pacto, digo eu que está... Víctor, pero en todo caso, eu non digo... No, estou falando en serio, eu non estou... Ahora non estou con ironía, Digo que, oye, mentras estás aí un impas, a ver que podía suceder, lógicamente, porque igual tenías que reorganizar o Concello. Que imagínate que quedar en minoría o soe. Eu vou vos dar unha novedade. Por certo, vai nos dar unha novedade. A Reis, iba a decir algo. No, iba a decir o da... Porque a miña gorxa, digamos, oficial... Profunda. A ver, no, a miña gorxa últimamente ela non... Está fónica. Sí, claro, depois teño outra gorxiña. Se cadra falaches algo moito aquel día... Teño outra gorxiña máis pequena, pero... está máis, digamos, máis... comedida, non? No, oye, non solta prenda. Onte estuve con ela precisamente... E non che soltou nada. No, porque aparte, podo dicir, eso sí que o podo dicir, eu creo que non lle vai molestar. Aparte, a ver se despois chevaste quedar sin gargantiña pequeniña. É unha militante do PSOE, vale, a miña outra gorxiña, pero non solta nada. Moitas veces temos falado do tema do pata, estas cousas, non? Que díxome, bueno, hai cousas que non podo dicir e tal. E ti igual sabes, ti máis que a mí, sempre me di así. Non sei nada, podíame dicir algunha primicia que mañá vou a tertulia, lle dixen. E díxome, no, bueno, non hai ninguna moita primicia, non hai que dicir. Que unho dicía que esperamos que veñan tempos mellores e a dinámica que poda cambiar, porque realmente o que me está dicindo e Luela está me dicindo que, bueno, evidentemente actualmente pois os ánimos están un pouco baixos a nivel municipal do Partido Socialista, e me dicía que unha opción era, falando ahora, e lo mellor ela decía, bueno, pois mira, tamén podíamos haber gobernado en minoría, que non pasaría nada, non? Como dicindo, dixen, a ver, eu creo que era inviable. E nada, non me soltou nada máis. Está pues, moi comedido. Eu vouche dicir, agora tamén a miña non é unha garganta profunda, é unha persoa do Partido Popular que me comentou que hai malestar sobre todo sobre esta, digamos, falta de iniciativa do Partido Popular de non decir, mira, hasta aquí chegamos, porque resulta que non cumprimos. E foronlle dar as queixas a Rueda. Foron unha persoa, decir, alta estancia, foron. Esta persoa tamén ten a súa. Espera que estou enseñando unha foto que ves os platos que había que pon os platos. Non vexo, non me. Puñoche un poquinho máis grande. Que parece que se ve aí? Pepe. Bueno, pero entón é unha trangallada todo isto. Pero aquí nos platos da foto vese Pepe. Bueno, quero vos decir que hai bastante malestar con isto. Non me acababa de fichar o dice detalle. Por parte do PP. Por parte do PSOE, eu tamén falei con unha persona da executiva. No, pero a Rueda bendició o pacto. Sí, bueno, pero eu que te quero decir, quero che decir que unha persoa cualificada folle decir que non se entendía este acordo. A Rueda. Bueno, vale, Rueda... e digo para este contexto. Bueno, e dentro do PSOE, pois un desconcierto total, comprende? E entón hai unha, e vamos ter oportunidade de comentar cousas, porque están algúns del PSOE
sálvese quen poda, non? E a ver cal é o futuro a corto a medio plazo políticamente falando, non? E descuidan eso. Decir, Non sei agora como se... Eu tamén lle preguntei a esta persoa como se dilucidaba o tema dos candidatos / candidatas, non? El díxome que normalmente hasta ahora houve sempre un consenso. Tería que ser unhas primarias, o que pasa que hai que ser ratificado por Ourense e despois por Santiago. Sí. Porque, bueno, o típico que falas que igual había que topar un candidato / candidata que fora ilusionante. Efectivamente, porque actualmente... Pois, eso está aí. O que vos comento é rigurosamente certo, non? De que lle transmitiron, tampouco foi unha reunión formal, non? Sino foi en un evento onde unha persona cualificada do Partido Popular... Bueno, pero entendo que non serían os concelleiros. Bueno, aí... concelleiros. No. ¿Qué va? Los concelleiros... No, los concelleiros están encantados. Claro, por eso digo que... Los concelleiros... Pero que concelleiros? Os del PP e os do PSOE. Los dos. Igualito. Si no, salían pola calle cunha careta, porque é unha vergonza que acaba de ocurrir. Pero ahora non vedes que ahora Espacio Común leva unha moción ao próximo pleno, onde din que no pleno que expliquen o pacto, a ver como foi ese pacto. Que enseñen o documento, que enseñen o documento, a ver o bo para o Carballiño, a ver que expliquen, eso é un brindis ao sol. Pero sabes que non nos van a ensinar. Claro, pero debían enseñar ou non debían ensinar? Sí, debían ensinar. Pois aquí está, firmamos isto, o PP, chegamos isto, estas son as concejalías, estos son... Pero eso se debía ter ensinado hai 2 anos. Claro, pero como non nos enseñaron, pois Espacio Común fai moi ben reclamando que enseñen. Espacio Común é un brindis ao sol. É porque é un brindis ao sol. Porque é un brindis ao sol. Sabes, tú teres que pedir a documentación, pero como este non dan documentación ninguna. Esta documentación van dicir que van se ceñir ao tema ámbito privado, que foi entre dúas agrupacións. Privado non, porque está influindo aos veciños do Carballiño. Que sí, Manolo, influindo aos veciños do Carballiño. O mínimo que teñen que explicar. Non llevo calar, Carmen. Pero, mira unha cousa, pero eu penso, e xa falamos moitas veces nesta mesa, non? O tema da comunicación do Concello. Eu penso que esa transparencia favorecería, non perxudicaría, pero se ve que moitas veces os políticos pensan que non. Porque cando se asinou ese pacto, para min o normal sería, igual que compareces con un cartel que pon que tes 15.000 habitantes, pois enseñar o pacto e decir, oye, pues mira, asinamos isto, acordamos isto, estamos todos de acordo, firmamos todos, e que a ciudadanía saiba. Con luz e taquígrafos. Pero é algo que pecan moitos concellos en general, pero é que algo terán que esconder, porque para non enseñar o pacto ese, por qué? A ver, o pacto tampouco terá cousas. A ver, no pacto poñerá desglosará esta concellería para esta concellería para aquí, o sueldo para este e claro, xa está establecido. Pero eso se levou a pleno. Vale, e despois se terán que dicir, pois este pacto co PP, pois o PP comprométese a ir á Xunta entre estas inversións. Non creo que poñe eso. Non creo. Bueno, algo terá que poñer. Como vai poñer eso? Eu creo que é bastante máis simple. Máis simple, firmamos isto polo ben do Carballiño. Polo ben do Carballiño. Xa está, vamos a ver, é que é irrelevante. No, pero ben do Carballiño non. Polo ben do Carballiño non. Sabes que a miña opinión igual era o pacto o Pache alcalde, dixen na anterior tertulia, ollo. Sí. Igual a premura tamén veu derivada por iso. O sea, que pensas que non é polo ben do Carballiño, sino para que non goberne Pachi. Bueno, a ver, eso está lo dicindo ti, Carmen. Bueno, sonaba así, A ver, puntualiza. Que queres decir? Veña. Pero co pacto non se fai solamente para que non goberne Pachi Vázquez. Bueno, Pachi Vázquez é o seu grupo, o seu equipo, me refiro. Entendo, non só é esa razón, pero esa tamén é unha razón. A lo que é outra razón. No, digo que esa non é solamente esa razón. Pero é unha, crees? É unha, sí, a claro, fundamental, non? Esa é a fundamental, non, a fundamental é por ben do Carballiño. Por ben do Carballiño. Por ben do Carballiño, bicho, hai cuestións colaterais, entre elas que hai xente que non lle apetece que Pache sea alcalde, tanto no Grupo Popular como no Grupo Socialista. Tamén hai xente de ambos os dous grupos que ao mellor pois podían resolver esa cuestión favorablemente, e incluso estaban igual dispostos a... Mira. Non o dixeches ti que na asamblea... Dixéchelo ti? Bueno, non sei que mo dixo, que na asamblea... Bueno, isto non o podo confirmar, Isto é salseo. Vou ser un verdulero neste momento. Pero bueno, vou non decir, que non sei que mo dixo, alguén mo dixo, que na asamblea local alguén chegou a propoñer, oye, por que non miramos esta opción de ser que houbera un pacto con Espacio Común?
e creo que se A votaron pouco máis, todos. Bueno, que non pasou? sei, a ver, isto é salseo, Sí, sí, Pero pero bueno, pero salseo, se- pero bueno, a ver, a persona ver. que mo dixo dan toda a miña O salseo credibilidade. é A certo. persoa, a ver, eso a min díxomo sí, conteicho eu. Eso a min No, pero alguén, non fuchiste, alguén bueno, mesmo contou. pero a min eso contoumo unha das persoas que estaban na asamblea. Ah, bueno, pues entonces Ya, Pero yo teña a mesma información. igual foi esa persoa que estaba na asamblea que Igual mo que non dixo lo a min. contou a todos. Sí, pode ser, porque me dixo eso, e bueno, está sin confirmar, pero Bueno, pero vamos a ver, Posiblemente. eso pudo pasar. Claro. Pero bueno, eu sigo dicindo, como di Víctor, non, que non sea ese o único motivo do pacto, No, porque a mí no. me parecería bastante No, vergonzoso no, que no, ese no, sea o no. único motivo do pacto. Que va, que va, pero o que va. problema do pacto a non ver, é... os concelleiros do PP non estaban dispostos a pactar con Espazo Comisión ou non? Non hubo incluso mesa Negociación. manter. Sí, sí. Pero despois, imagino, desde altas instancias dixeron, pero no, desde, mira. desde onde viñeron despois as órdenes? Non o sei, ou eso non Por podo viñeron desde confirmar. a Altas instancias. desde as instancias Ou aí de lateral, Ourense, ou lateral, porque non o sei. señor Porque Menor, pensaban o que señor despois Luis iba a Menor, ser o abrazo do oso de Espazo Común, que é o que Claro. pensaban. o señor Luis Menor, non sei, xa sabemos daquela, eu quería ter a tornelladazo, o puestiño tamén na Diputación, que é o que Mira. pasa. Ah, bueno. Claro, é que aquí Pero o problema A ver, sí. Vamos a ver, o problema desde o meu punto de vista non é tanto que estén en contra de un nin contra outro. Pactaron porque non hai ideoloxía, porque van a ver que hai de lo mío e nada máis uns e outros. Entón non teñen decoro político, me entendes? Entón é isto que está sucedendo. Pero non hai coherencia, non Porque hai además é coherencia. outra cuestión, perdonade, que é a seguinte, é dicir, Pachi cando estuvo alcalde foi mal alcalde. A reflexión que hai que trasladar. Tu Non, falando non. pola calle e moita xente che di que non. No, incluso Bueno, pero- os seus máis rivales recalcitrantes, eso sí que dou fe, recoñecen, sobre todo no primer mandato, que ti tamén estuveches gobernando, Foi un tenente alcalde. que primeiro foi o mellor alcalde da historia do No, Carballiño. pero o marxen deso era un Pero bueno, pacto, pero era un pacto factible, non? Partido Socialista e Sí, Espazo pero Común. despois- Pero as persoas, como decía Víctor, ideolóxicamente quizáis podía ser un pacto máis lóxico, pero as persoas que integran eses partidos, algunhas delas non estaban de acordo. No, Bueno, pero eso era inviable. Pero eso Era eu inviable. entendo perfectamente, pero hai que partir dun suposto. Pachi foi alcalde, foi secretario xeral do Partido Socialista, foi candidato á Xunta de Galicia e polo que sexa hubo unha ruptura a ese nivel. Agora ben, se é un tío tan catastrófico, tan maligno, é dicir, hai unha tendencia e hai hoxe en este momento un sector de ciudadanía de espectro do Partido Popular e de espectro do Partido Socialista que van a votar a Pachi. Eu non sei xa onde chegará isto, non sei a onde chegará, pero isto é unha realidade. E digo isto con conocimiento de causa. Entón digo eu, que cosa máis surrealista é aquí? Pois que voten a Pepe, que voten a outro que este por aí, vamos a ver en que dá todo isto. Ora, o que si hai descontento, a xente, vamos a ver, dentro das organizacións políticas hai xente consecuente, que son menos, efectivamente, pero que hai xente molesta. Non me gusta nada o que ocurriu aquí, fundamentalmente por parte do Partido Socialista. E sobre todo porque nos bares comentan outra cousa. A mí me dixeron, eu non aguanto máis, non sei que, non sei quanto, pero que carallades es? Pero tú non ves a incoherencia do Partido Socialista que se montan en cólera co que está pasando en Lugo. Ahora, Sí. que manifestacións, Claro. tal e cual é en Rueda que rompeu o pato e o código ese do Que teñen toda transfugismo, razón, que hai do transfugismo, pero hai que trasladar eso a todos, nos artículos a todos do os PP concellos. que pon ali, si tal, si eres tránsfuga non podes... Se non teñen coherencia. Vamos a ver que opina Ana, que a temos moi caladiña. A ver, Ana, que non te deixan falar Non te estes deixan falar homes. hoxe, Ana. A ver, yo 3 puntos rápidos. El primero, que no quisieron pactar con Pachi, ya lo habíamos comentado muchísimas veces aquí, que habían puesto ante todo la enemistad, el enfado, el enojo antes de tomar esa decisión. 2, que no iban a hacer lo del pacto, estaba más que cantado, es que muchísima gente lo sabía que nos iba a dar ese cambio. Ah, pois eu non, O sea, Ay, tú- no, pero porque- ya lo habíamos Eu hablado era en un, esta son mesa. un infeliz e un Un iluso, inocente que me chaman. No, Tato, pues ya lo habíamos comentado en esta mesa. Sí, Y eso pero- por una cosa o por otro no se iba a realizar y no iba a llegar al final. Pero Tato pensaba que creo- sí. Eu, sabes que ainda son de principios, ainda son unha persona de palabra, eso creo. No, yo sé que tú eres un hombre De los que palabra, quedan pero- pocos, digamos. Non sei, oye, ao mellor estou na mesma situación, fago exactamente o mesmo, Bueno, oye. Bueno, que remate Ana, y esperad una un cosa, momentiño. yo os voy a decir una cosa, lo que yo oigo como ciudadana, porque de política sé muy poco, como ciudadana del Carballiño,
lo que más le preocupa en este momento a la gente son todas las deficiencias que tiene o Carballiño. Bueno, eso. El pacto es lo que menos los tiene preocupados. Es que no les importa, vamos, si se quedan juntos, si se separan, si se van a Bruselas, si regresan. O sea, es lo que menos les importa. A la gente, a la ciudadanía de Carballiño, lo que importa es esa sanidad pública que es nefasta, esas carreteras, esas comunicaciones que tenemos, que por favor, que ayer todavía estaba yo viendo en el Facebook una persona pidiendo por favor, ¿quién va para Orense en la noche que tengo un familiar en la residencia y no tengo forma de moverme porque yo no tengo vehículo y tengo a mi marido en el hospital? O sea, esos son los problemas que nos preocupan a los ciudadanos de aquí. Yo, si el pacto sigue, si deja de estar, si se llevan bien, si se llevan mal, si detrás dicen lo que... Es que no me importa, a mí lo que me importa es el día a día e poder seguir viviendo aquí en Carballiño. No, e de feito, sí que é certo que a xente o que máis fala pola rúa, por exemplo, é un comentario que sigo escoitando moitísimo e dende hai meses é o mal estado, por exemplo, das calles do Carballiño, non? Pero aí, os baches, pero o que pasa é que, claro, quen goberna tamén ten que ver con que se solucione eso. claro, pero aí falaron, nos venderon a bombo e platillo, ese microasfaltado que se iba a facer antes, ainda non chegou. Despois dixeron que iban a fazer despois de Semana Santa. Estamos no mes de maio e o microasfaltado ainda non vin. Que pasa? Que agora van seguramente no próximo pleno, no seguinte fará unha modificación destas de crédito e ten conta chema que che van a asfaltar hasta os pés. Tú tranquilo que quedan Sí, no, eso é verdade. Que ocorre? Que insisto, eu creo que a xente tampouco é imbécil, non? A pesar de que efectivamente hai uns estratos sociais que están moi dirixidos a unha tendencia ou a outra. Eu creo que no Partido Socialista hai xente que está moi descontenta e eu creo que lle vai ter un coste particular menos, non? Porque foi sempre así. Agora ben, hai tamén unha disputa enorme no Partido Popular para quen vai encabezar a lista. Hai sectores que manteñen que Pepe pode ser un bo candidato e hai outra maioría, que eu creo que maioría, que pensa que non. Están pensando incluso dunha muller, non? Dunha muller. Pero bueno, todo isto é elucubracións que a mí tampouco me interesan en demasía, porque que ocorre? Non lle podo creer nada, nin a uns nin a outros, non lle podo creer absolutamente nada. É que están aí os feitos. Entonces, a mí si isto, tal como decía Ana, si resulta que este acordo por ben do Carballiño se manifesta en un cambio sustancial en las condiciones que teñen os veciños de Meñiz, de mellora de cosas, de incorporacións de servicios, de cosas así, pois entonces diría, pois mira, é un mal menor, pero desafortunadamente con que bagaxe se presentan as eleccións. De que? O que van facer? Que va a pasar agora? Pois seguramente vai pasar que dentro de 2 ou 3 meses farán anuncios que serán a corto a medio plazo, se farán ou non se farán. E, bueno, por exemplo, o Museo do Papel. Coño, pero estaba eu cando se empezou con ese proxecto. Entón, que quero dicir con isto? Que, bueno, que non me vale facer anuncios. Isto é un fracaso. Isto é un fracaso a todas luces. Como se solvente isto? Bueno, pois iso con festa, agora van facer outra festa, ou dentro de uns días, do Partido Popular, que, digamos, un pouco... Ven o teu amigo, Tellado. Ah, sí, Tejado. Te viene, Tellado. Ah, moi ben, moi ben. Sí, el día 9, sí. Entonces, que quero dicir con isto? Pois isto é unha posta en escena de, é dicir, habrá alguén con sentido común do Partido Socialista que vaya á festa, porque supoño que estarán invitados, son o mismo, irán á festa, normal, e por que non? Aparte que hai algún que xa foi, tu moitas simpatías co Partido Popular, que non nos vamos a engañar, non é o caso de significar ahora aquí, pero así de claro, E viceversa. E viceversa, pois do PP, como explícame? Viceversa, mellor alguén que estuvo en primeiro no Partido Socialista despois marchou para outra orilla. Pois seguramente. Bueno, como digo, a ver, que non pasa nada. No, pode cambiar de opinión e pode... Pero é da romería, falas da romería, non? Si, eu falo da romería porque digamos, en este momento esa romería... Bueno, e les din que é moi importante para Carballiño. Sí, pero mira, ves facer unha romería ao PP cando tú estás aquí gobernando co ves ao Carballiño, para a romería. Tato. Bueno, eso é porque parece ben este acordo, está claro. E les din que unha das razóns, que eu creo que saliu na prensa escrita, non? Que teñen moito interés en esta praza en concreto, na de Carballiño. Sí, pero... Hombre, claro.
é prioritaria. Pero digamos vou así. contar unha cousa. E deben estar moi de acordo con como se está Claro, gobernando no Carballiño para vir aquí como di Peña, non? Pero mirade, Son distintas e a mí me visións. parece moi ben que se fa unha festa. Aquí hubo unha festa antes do goberno bipartito que se facía que era a festa dos maiores, vale? Cando se fixo o goberno, eu fui o responsable de facer esa festa. Boicotearonma, inclusive o Partido Socialista. Pero daquela tú había unha festa e tú despois Sí. quixeches facer unha trimestral ou algo así. No, como era o foi unha rollo decisión que se fixo, aparte de daqui, facer unha festa en cada en provincia. a provincia. E bueno, e se rasgaron as vestiduras, boicotearon, é dicir, os pulpeiros negáranse a ir á festa. Despois se fixo a mellor festa que hubo aquí no Carballiño, porque eso foi así como estás dicindo. E ora foise o garete. Entón, se isto significa que unha cousa do Partido Popular solamente para militancia, non me parece mal, teñen todo o derecho Claro, do mundo. hombre, pero, sí, faltaría máis. pero habría que recuperar a Praza do Carballiño para facer a festa dos maiores, que foi un polo de atractivo, porque al final decían, bueno, que se fixeron 4 vai ser a ruína do Carballiño, non foi ni moito menos, foi a mellor, e despois esmoreceu e desapareceu. Pero na Vamos, perdona, vale. ven o fío desto ou é outro tema, porque vou É mirar parecido. publicidade. Non é parecido, é pro tema da romería, porque aquí fixeron o tema da romería para ver se era para ensalzar a Pepe Castro que fora alcalde. E agora como se torceu o tema, Bueno, se cadra ahora teñen que seguir mantendo por algo, Pero vamos a ver. Digo eu, non? Pero eu creo que era así. Vale, ti tamén é eu creo un pouco que era así. maquiavélico, No, Peña. eu creo que no turno de intervencións vai a falar. A ver, il vai tamén, il pode presentarse como alcalde perfectamente. Que- No, claro, sí, sí, alcalde, Claro, alcalde. pode poñer en funcións. comillas en funcións, pero é alcalde. No, e aparte debe falar o alguén do PSOE tamén, me entende? Ah, bueno, Que sí. Estes dous teñen aquí unha puntilla. Vamos a publicidade, No, enseguidiña pero- volvemos. Pero vamos a ver.